O Goberno levou un Real Decreto Lei para a súa convalidación con unha serie de medidas que conteñen dereitos, que conteñen avances, que conteñen beneficios para un sector importante da poboación, para os pensionistas, para os xóvenes, para os empresarios, para os beneficiarios do ingreso mínimo vital, para os afectados pola dana, para os afectados polo volcán, é dicir, un decreto lei que busca mellorar a vida das persoas. Estamos aquí para pedirlle explicacións ao Partido Popular, explicacións de por que votaron non a todas estas medidas que melloran a calidade de vida de moitísimos cidadáns do noso país, tamén de Ourense. Que o PP con este voto fai máis pobres aos pensionistas, aos estudantes, aos traballadores. Non é comprensible que o Partido Popular diga que hai que facer un novo decreto onde se aproben as medidas que beneficien os españois. Quero pensar que o Goberno español fai medidas para beneficiar os españois. Non creo que este pensando en beneficiar a ningún lugar imaginario. O que ten ahora mesmo o Partido Popular é un discurso que non se separa moito do discurso que ten Vox, co que compite por o espazo electoral e intenta desta medida unha vez máis demostrar a debilidade do Goberno e causar o maior dano posible e atribuir ese dano precisamente a Pedro Sánchez e ao Partido Socialista, que é a quen pretende derrocar. O Partido Popular, que está ahora mesmo retratado, asuma as consecuencias do seu comportamento. Tivo que elexir entre facer política e gañarlle espazo a vos ou facer política para axudar a cidadanía e elexiu o primeiro. Agora que asuma as consecuencias.